Pleno extraordinario donde temos dous puntos na orde do día. O primeiro deles é, bueno, como é sendo habitual, en fin, tema un punto que ten que vir a pleno, off the record. Creo que estas alturas non debería implicar facer un pleno, que é sorteo dos membros das mesas electorales. Entón, señora secretaria, nos pode dicir como proceder. Creo que un membro de cada grupo ten que desplazarse a planta arriba a ver como lle dan un botón no ordenador para que saia os representantes non conformarán as mesas e nos esperamos. Aí está. Vamos a presentar el arte, vamos a pasar Entón, que facemos? Continuamos ou... Señor Cámara, está vostede... Cámaras. Xa, entón. Bueno, o segundo punto da orde do día é o expediente 971 de 2019, que é un expediente para unha modificación de crédito pola vía de crédito extraordinario e para a aplicación do superávit orzamentario de 2018 a varios investimentos financieramente sustentables. Ben, esta é a vía, unha das vías que temos para poder utilizar bueno, pois, os remanentes de outros exercicios, neste caso o superávit de 2018, ten que ser en investimentos teñen esta denominación financieramente sustentables, sen que afecta a reglas de gasto nin a outros magnitudes bueno, que nos limitan a acción orzamentaria municipal. En este caso, a proposta que nos traemos a este pleno consiste ou pretende financiar sete actuacións que son distintas. Vou explicar de forma breve. Tres delas o que pretenden é complementar ou acometer unha segunda fase de actuacións actualmente en realización. Falamos da adaptación da planta baixa do Colexio Vello. Actualmente está se sustituindo a coberta do Colexio Vello do Concello de Ron e adecuando que sería a planta de arriba, pero é necesario, se queremos que ese edificio se poida utilizar para os usos que consideramos oportunos, pois adecentar a planta de baixo e, entre outras cousas, sustituir o piso que actualmente necesita. Bueno, esta é unha obra que ascende a algo máis de 90.000 euros. A segunda actuación, que complementa actuacións anteriores que actualmente se están desenvolvendo, é o da grada do campo de fútbol. Isto temos comentado aquí. Estáse agora cometendo a obra de reparación e de construcción dos novos vestiarios que están debaixo do graderío. O problema é que as gradas meten auga, a propia coberta necesita por ser arranxada e porque senón ademais o que estaríamos facendo no vestuario non sería adecuado, tería problemas en pouco tempo. Esta obra ascende a 45.000 euros, algo máis. Outra actuación que complementa a unha que se está desenvolvendo actualmente é a mellora da Praza de Galicia. Sabedes que se está actuando no que sería unha primeira fase, a parte da dereita en dirección a gasolinera, e
quedaría, bueno, na parte dereita son Galaduno, perdón, contra o Bardino, e quedaría outro cacho, por así dicilo. Preténdese dar certa continuidade, conservando algunhas das árbores existentes e, bueno, pois ascende a 87.000 euros, algo máis de 87.000 euros. Ben, logo, pretendemos realizar outras dúas actuacións que de alguma maneira recollen acordos deste propio pleno. Un é a adaptación do local social da antigua escola de Viladomonte, probouse no pleno pasado no anterior. É unha primeira actuación, o que fai é que, bueno, se pode utilizar actualmente, porque a coberta está moi mal estado, o piso tamén. Hai unha asociación moi activa que está desenvolvendo as súas actividades ali, entón consideramos que se pode facer unha intervención que ascende a algo máis de 48.000 euros, que creemos que é importante. Outra actuación que responde, por lo menos parcialmente, a un dos acordos deste pleno ten que ver cos aseos e aparcadoiros de autocaravanas na praia de Broña. Bueno, nos entendíamos que se podía cometer estas dúas actuacións nunha no mesmo espacio, porque coincide no mesmo espacio, e teño que dicir tamén que a posta a disposición ou a construcción dun lugar para as autocaravanas, aparcadoiros, o que sexa, foi obxecto de acordo plenario por unanimidade no anterior mandato e, por tanto, creemos que estamos tamén, de alguma maneira, facendo efectivo ese acordo. Finalmente, temos tamén a Praia de Broña, finalmente non, en penúltimo lugar, unha actuación que creemos que vai a mellorar moito o tráfico, tanto pioneiro como viario, como de automóviles, que é o tramo, que afecta o tramo que vai da praia hasta a entrada de Tabido. Son algo máis de 400 metros, donde o que se pretende é construir unha senda pioneira nun lado e aparcamentos noutro. En calquer caso, son sendas pioneiras e aparcamentos ao mesmo nivel que a estrada. Aproveitase que se vai a facer unha obra no Porto de Pedrazanove ali, da reposición do que é do firme, e, bueno, ademais ganamos moitas prazas de aparcamento e melloramos a seguridade viaria, como estamos comentando. Por procesos pluviais, é unha obra importante que ascende a algo máis de 140.000 euros. Por certo, que xa lles dixemos portavoces dos grupos que había un erro no proxecto inicialmente enviado, o luns remiteuse un prosigo, posto que o proxecto puña sendas pioneiras nos dous lados, estaba mal, e nos lados sendas pioneiras non está claro. E finalmente, realmente non é unha obra, que é unha actuación, implica obras tamén, vale, pero o que queremos é mellorar a sinalización no concello. Iso implica aspectos de tráfico, de sinalización, e o que queremos é ter un acopio de sinais de tráfico e tamén un cartel de benvida ao concello que se estende a todas as parroquias do concello. Se ven aí, aparece na listaxe que Outes, a parroquia de Outes non está, tamén haberá para a parroquia de Outes. Eu pensei que a hora de pasar esos datos, bueno, en fin, hai unha serie de sinais, vai haber sinais para todas as parroquias, que non vai quedar ningún sinal. 48.000 euros. E estes son as obras que pretendemos levar a cabo, que sometemos agora a este pleno. Hai unha emenda, perdón, presentada polo BNG. En calquer caso, penso que, bueno, cando toque o turno que presenta a emenda, e agora ten a palabra a portavoz do Partido Popular, dona Beatriz Moreno. Ben, pois, nós en primeiro lugar quixéramos destacar unha cousa, é a precipitación e o pouco rigor da inclusión deste punto neste pleno extraordinario, convocándose ao efecto únicamente a Comisión Económica, sen convocar a Comisión de Servicios, que non entendemos que se debería dar
un coñecemento exhaustivo dos proxectos que se traen a este pleno e máis de todas as súas particularidades. Esta circunstancia provocou que non dispuséramos da totalidade do expediente en tempo e forma para poder ser estudado debidamente. E parécenos que a aprobación dun gasto de máis de €500.000 ten que ser tratado dunha forma bastante máis rigurosa por parte de quen goberna os cartos dos veciños de Outes. Cando se celebrou a única comisión que foi convocada, a información que os grupos da oposición tiñamos sobre os proxectos e que formaban parte da convocatoria era manifestamente incompleta. Únicamente tivemos acceso a memorias valoradas de algunhas das actuacións e de outras unha simple folla de resumen do orzamento, sin que podíamos estudar e valorar os pormenores destas actuacións da forma de vida. Incluso estaba colgado un capítulo de outra obra que non tiña nada que ver con ninguna das que se traen aquí. Bueno, nesta comisión prometernos que ao día seguinte estarían añadidos os proxectos completos ao expediente da convocatoria. Iso tampouco foi feito exactamente así, senón que os enviaron por correo electrónico a algúns dos concelleiros. E non só iso, é que senón con respecto ao proxecto da senda peonil, como acaba de decir vostede, enviaron tamén por correo electrónico na tarde de onte unha corrección de erros na que se cambiaba ni máis ni menos que unha liña de beira de rúas de máis de 300 metros por unha zona de aparcamentos. A nos parecenos que iso máis que un erro igual pudo ser un cambio de parecer de última hora. E ben, en canto á elección por a súa parte destes proxectos, entendemos que despois das reunións que fixeron ustedes cos veciños, todas as actuacións que propoñen forman parte das peticións e prioridades que lles fixeron chegar a estos. É dicir, que os veciños de San Cosme dixeron que era necesario facer unha senda peonil e máis un aparcamento de caravanas na Praza de Groña, os da parroquia de Outes que non os incluísen na señalización do tráfico do concello, e así sucesivamente. Ou pola contra, ou mellor as xuntanzas que fan, pois igual son un puro paripé nas que anotan as peticións e despois vostedes responden pretendendo gastar o superávit do Concello sen atender esas demandas. Nós sabemos que, froito da xestión e do control económico feito nos anteriores anos, hai cartos para gastar, pero tamén pensamos que eses cartos hai que gastarlos con xeito, de maneira que cubran as necesidades máis preventorias dos veciños, da maioría dos veciños de Outes. Por exemplo, no pleno de agosto, vostedes justificaron que a actuación que iban a facer no paseo de Ponte na Afonso, que é moi necesaria porque afecta a seguridade dos veciños, non podían facela máis extensa porque non había os suficientes cartos para poder acometer ese sello. Pois nós agora non vemos esa posible ampliación incluída neste gasto que van a facer do superávit. E ben, dito todo isto, encontrámonos con un paquete de actuacións das que varias delas nos generan dúbidas sobre a súa oportunidade, sobre a súa prioridade e incluso sobre a súa resolución. Con respecto á actuación destinada ao aparcadoiro de caravanas e aseos en Groña, consideramos que a vista dos problemas que se generan pola escasez de aparcamento que hai en torno da praia nos meses do verán, igual non é a mellor idea eliminar 325 metros cuadrados de aparcadoiro de turismos e reservado para caravanas que podrían buscar outro lugar. No referente á ubicación dos aseos, pensamos que tampouco é o mellor a ubicación máis axeitada, porque non está moi centrada ni moi accesible con respecto aos usuarios do areal. E tamén nos preocupa, como se fará o mantemento e limpeza destes aseos para que permanezcan nunhas condicións higiénicas axeitadas. En canto á senda peonil para a seguridade vial do cruce da praia de Groña ao cruce de Tabildo, preocupanos varias cuestións, pero unha delas é fundamental e creo que debería quedar perfectamente aclarada neste pleno. Nós o que queremos saber é se o Concello ten a disposición pública os terrenos precisos para a súa execución. E se non os ten, tamén queremos saber se é posible aprobar un gasto sin ter esos terrenos disponibles. Gustaríanos que nos lo aclararan, porque creemos que é fundamental e importante para esta actuación que pretenden facer.
Sorpréndenos o punto de remate da senda, porque non entendemos que se é un proxecto para mellorar a seguridade vial dos peóns, remate sen solución de continuidade nin coa praia, nin coas beiras rúas xa existentes, favorecendo a inseguridade vial precisamente nunha zona onde hai máis afluencia de peóns. Gustaríamos tamén que nos explicase cal é o motivo de que a senda remate nese punto concreto, sin continuidade con un outro enlace. No proxecto non queda especificado tampouco cal vai ser o ancho final do vial despois desta actuación, nin tampouco se vai a ter dúas direccións ou se vai a ter unha única e esta vai funcionar durante todo o ano e non só nos meses de verán como viña acontecendo ata agora. Tamén vemos que se pretende recoller as aguas pluviais en dúas rígolas e dúas tuberías por ambos lados do vial, do largo do trazado. Pero no proxecto non se especifica onde desembocarán esas canalizacións. Eu non sei se teñen vostedes estudada esa particularidade, e se é así, gustaríanos que nos explicase cal é esa zona de desemboque dos emisarios. Con respecto ao proxecto da mellora da señalización do tráfico no Concello, chámanos poderosamente a atención que non se inclúe a parroquia de San Pedro de Outes e si as 9 restantes que pertencen ao Concello, así como non sabemos tampouco a que obedece a elección dos núcleos que contarán con sinalización e os que non contarán con sinalización. Acaba de decir vostede que Outes a terá a sinalización, pero de momento no proxecto que está incluído neste expediente, que é que realmente vai, Outes non ten sinalización, a parroquia de Outes. Da adaptación da planta baixa do Colexio do Concello, o que temos que dicir é que, aínda que creemos que está ben acometer esa segunda fase, ou xa comenzado polo anterior goberno, tamén nos parece que, tal e como está plantexado, que debería ser rematar a actuación, pois no proxecto non vemos partida alguna destinada aos acabados interiores, nin da planta baixa, nin da planta primeira. Entendemos que se a actuación non pode ser integral na súa totalidade, polo menos que o sexa nas súas plantas. No referente á adaptación do local social de Vila de Montes, xa manifestamos a nosa postura no anterior pleno. Os proxectos das gradas do campo de fútbol e da mellora da Praza de Galicia parecenos que son obras que complementan as xa iniciadas na pasada legislatura e que efectivamente hai que concluir para que estean completamente operativas. Como pode ver, a nosa postura non é a mesma para todas as actuacións, polo que nos gustaría saber se é posible, se hai alguna maneira de votar cada proxecto por separado ou, se pola contra, hai que emitir un voto único á totalidade dos proxectos. Vostedes nos dirán como é. Pois resumindo un pouco o antes, que se esta vai a ser a súa forma de proceder de aquí en adiante, gastando os cartos dos vecinos desta forma tan atropellada, pois non quero pensar cal será a situación do Concello dentro de 4 anos. Vale. ¿Rematou vostede? Sí. E ten a palabra a portavoz do PNA. Bueno, pues nós tampouco entendemos a urxencia e o xeito de incluir neste pleno extraordinario estas obras. Más que nada pola forma en que se fixo, de xeito tarde e mal. Non, como ben explicaron o grupo do PP, non se presentaron os proxectos a tempo. No proxecto das autocaravanas e do cartel de Broña, pois dos aseos de Broña, perdón, primeiro excusouse dicindo que fora un erro a hora de enviálo, logo era que xa non tiña o proxecto, que o enviaba o día seguinte tampouco chegou, e para rematar, no dos viais e sendas peonís, pois nada máis que o día antes do pleno, pois se presentanos usted unha modificación que tamén coincidimos con eles, non é unha modificación menor, é unha modificación moi importante.
Tampouco vemos no proxecto, efectivamente, que estén contemplada a partida para unha expropiación de terreos, entendemos que vai ser necesaria, porque non vemos de onde vai a sacar vostede o espacio para manter o vial do mesmo tamaño, ganar apartadoiros e, por outro lado, unha senda peonil. O sea, son proxectos presentados de xeito deficiente e fora del tempo. Isto, en pleno extraordinario, que tiña unha razón de ser, non vemos a urxencia de presentalos desta maneira. Non debe ser o proceder no resto da legislatura. Nós, en canto ao proxecto de Broña, co da Praza de Galicia e o das bancadas no campo de fútbol, das gradas, non temos nada que soster, tal como manifestamos nesa comisión, pois sí que estamos de acordo, creemos que son necesarios, pero en canto ao do apartadoiro de caravanas e ao dos paseos de Broña, pois, como lles fixemos chegar esta tarde, presentamos unha emenda a ese punto, porque, parécenos que non están ubicados no lugar máis idóneo. Creemos que unha obra dese calibre cando menos debería ser debatida, posto que, creemos que debería haber un consenso no pleno para facer unha obra desa importancia. Os aseos tampouco nos parece que estén ubicados no sitio máis exacto, vengan efectivamente lonxe do areal, e o espacio para as autocaravanas non só que vemos que vai arrastrar prazas de aparcadoiro, e tampouco vemos a necesidade, francamente, de poñer o aparcadoiro de caravanas en primeira línea de praia, cando a tendencia en todos os concellos que usted poda visitar é precisamente a sacalas fora das primeiras líneas de praia. Nos entendemos que a línea de praia e concretamente tendo en conta o problema que hai para aparcar, pero fora deso, a primeira línea de praia debe ser para esparcemento e disfrute dos visitantes e dos veciños, e non para que se ubiquen aí unhas caravanas, unhas autocaravanas, que entendemos que pouco beneficio van a traer ao concello ali ubicadas. Van a chegar ali, de xeito dereito, aparcan e ali se quedan, en primeira línea, cas mellores vistas. Non nos parece maneiras de proceder e entón tampouco vamos a aprobar este punto. Este en concreto. O resto son unanimamente. Ten a palabra por favor, o socialista, Casarrindo. Estou me rindo porque é importante, ríome porque o Partido Popular pensa que sempre estou en contra dele, fixo unha aportación para mí moi importante, que si se pode votar por separado as 7 actuacións que usted meteu neste plan ou non. Independientemente, como non sei a resposta, vou ler o que eu preparei con respecto a este tema. Defraudar. Así é como se sinte o Grupo Socialista de Ordes co novo equipo de goberno con respecto á súa proposta de modificación de crédito. Sempre dixemos que estamos de acordo con que hai que facer todo o posible para mellorar a calidade de vida dos veciños con obras e actuacións necesarias, pero imos por partes, senón al turullo. Para vostede que lle encantan estas cousas no Facebook, do verbo aturullar. Aturdir a unha persoa e deixala sin saber que dicir ou facer, agobiándoa e meténdolle presa. Vou por partes, porque senón, como digo, aturullo. Con respecto á sinalización de tráfico, estamos de acordo
en que é necesario mellorar e moito algunha sinalización no noso concello. E gustaríame contribuir con dúas suxerencias cando queira escoitalas. Con respecto á senda peonil para a seguridade vial dende o cruce de Boroña a Cabío, aquí digamos que sendo unha obra de novo presuposto pareceme excesiva, xa que non habendo cartos para arreglar o paseo da ponte, que só se cambia a baranda, non habendo cartos para facer a obra integral da casa de Vilademonte, non habendo cartos para finalizar estas obras, non me ten sentido comenzar unha de tanto calado. Con respecto á mellora da Plaza de Galicia, segunda fase, como xa está en proxecto aprobada a primeira, parece nos ben que se continúe e se finalice. O único matiz é a opinión propia é que se podía aguantar un pouquinho máis de verde. Con respecto ás gradas do campo de fútbol, como sabemos que se están a levar a cabo varias obras no campo, creemos que é bo finalizar tamén con esa mellora nas gradas. Con respecto aos aseos non temos nada a dicir, máis que sabemos o noso voto a favor no pleno correspondente. Con respecto á adaptación da planta baixa do Colexio Vello do Cruceiro, o noso ok a obra está garantizado. Unha vez rematadas as obras feitas na coberta, é bo e necesario de cara a posible futura escola infantil esas obras. En canto á adaptación local de Vilademonte, defraudado. Así me sinto, que lle vou dicir, desta obra que foi levada ao pleno polo Grupo Socialista e aprobada por unanimidade. Pois mire, e daí vou dicir algo, porque vostede deu hoxe aquí unha proposta de modificación de crédito de 533.000 euros. Por favor, xa que hai cartos, fágame a vostede por 585.000 e a obra do local social aprobada por todos os grupos desta corporación, incluído o seu, faixe completo. Así de sencillo. E con isto non digo máis, que o momento de falar. Perdón, teño 2 puntos máis. Defraudar, justamente. Así é como se sinte o Grupo Municipal Socialista con un equipo de goberno, porque vexo que vostede ten moitas aspiracións de grandes obras. E eu xa dixen nun dos plenos que tan importantes son as grandes como as pequenas. E non se olvide que goberna vostede en minoría. É moi defraudado. Así é como se sinte o Grupo Socialista co goberno, porque despois de máis de 100 días de goberno, período de cortesía aplicado generosamente polo Grupo Socialista, e de preguntar, entre comillas, polas luminarias do Paseo da Ponte de Alfonso nun pleno, e de rogarlle no seguinte pleno, e despois de máis de 3 meses de decirlo, seguen sin cambiarse, seguen habendo 17 horas, antes eran a menos bombillas sin funcionar. Se vostede e o seu grupo de goberno, despois de 4 meses, non son quen de cambiar unhas bombillas, moi mal indo. Recoméndolle encarecidamente que vaya pouco a pouco e faga as cousas. Non queira poñer o carro antes das vacas. Con isto remato a miña exposición. Moi ben. Bueno, vamos por partes por aquí tamén e despois contestarei. Vamos a ver. Por que se trae isto ao pleno extraordinario de hoxe e non ao ordenario da semana que ven? Porque os prazos son importantes para poder utilizar o superávit e nós temos que pasar unha serie de fases, todo o que ten que ver a contratación, a licitación,
antes de fin de ano e bueno, pois, asesorados neste punto, considerouse que era mellor traerlos o pleno de hoxe para ganar eses días e despois non estar apretados ou a mellor perder a posibilidade de utilizar o superávit con unha macromagnitude, unha magnitude que non deixan utilizar nunhas condicións determinadas. Se non cumplimos esas condicións, pois temos un problema. Eu quero dicir que, é certo, xa dixen na propia comisión, desculpámonos, que había carencias na información que recibiron antes da comisión, pero tamén é certo que o venres, ao mediodía, os portavoces dos grupos tiñan os proxectos, todos os proxectos, como así quedamos. Eu recordo como era, non fai tanto tempo, a dación de información relativa a este tipo de proxectos e orzamentos por parte do goberno do Partido Popular, que se nos ponía a disposición 2 ou 3 días antes, en papel, non se enviaban os proxectos por email aos concelleiros en papel, e ali te arreglara se podías vir a deixar o traballo e tiñas que vir, se non, un sábado pola mañana era o único momento cando tiñamos para ver a documentación. Iso era como, hasta non hai tanto tempo, pois se daba a información aos concelleiros da oposición. Actualmente, vostedes poden decir que tuveron os proxectos en formato digital, todos os planos e tal, o verdes ao mediodía, con un erro, efectivamente, un erro que enmendamos. E o erro foi a cuestión das sendas que non altera, teño que dicir tamén, nin o orzamento, nin o contido, porque de feito xa vostedes verían que o que aparecía nas sendas eran 2,70 metros por un lado, por un lado e o apartamento por outro senda penel. Iso foi un erro de quen redactou o proxecto e por eso tratamos de corregir. Ben, vou, entón, a cuestión de erros e precipitacións, por aí, queda máis ou menos contestada desta maneira. Despois, varios puntos en relación aos proxectos concretos. Vamos a ver. Proxecto de aparcadoiros e baños. Creo que aí desapuntaron varias cuestións. Por que os baños van onde van? Bueno, porque temos un problema moi importante coas cotas, ou as cotas da rede de saneamento. A rede de saneamento pasa pola carretera de arriba, como ben saben. Ben, entón, temos dúas solucións. Ou poñemos os baños na mesma cota, o cal van a estar longe sempre do areal, vale? En primeira línea de praia, como estou dicindo, en caso, pero bueno, longe, ou temos que meternos a sistemas de bombeo, o cal nos parece que non é adecuado. Por iso, consideramos que xa que facemos un baño e uns baños, e que aquí se aprobou no seu momento un apartadoiro para fotocaravanas, que aquilo era un lugar adecuado. Por certo, pérdense sobre entre 10 e 15 plazas de aparcamento. Entre 10 e 15 plazas de apartamento. Gánanse 70, polo menos, plazas de apartamento coas sendas de apartamento que se fan coa estrada que vai para Traído. 70. Perdense 10, ganamos 70. Actualmente apagaban as leiras, e non están aparcando. Entón, non creemos que iso sea un gran problema. Despois, con todos os respectos, claro, hombre, os xente que dan autocaravana son turistas e nós queremos dar o mellor que temos, por que non? Digo eu, é dicir, por que non van ter un lugar, ao final son 7 plazas, para autocaravana, non pensemos que facemos, por que non van ter un lugar dun dos sitios máis bonitos que temos? Que queremos? Meternos no medio de non sei onde para que digan, mira, pois o medio de onde non nos acordamos como era. Hombre, pero que non haberá ningún problema con que este modo, estes turistas que dicen esta opción, que é complementaria con moitas outras, porque a xente consume aquí, nos restaurantes, etc. Bueno, penso que, sei, non debería haber problema con eso. Bueno, pues comentar. Ben, eso en canto ao proxecto dos baños e aparcadores de boleto. Sendas, mire, aquí se plantexan cuestións que, sinceramente, claro, hai un tema de
de inicio para todos os proxectos. Estes proxectos teñen unha virtude. A virtude é que son proxectos nosos, financiados por superávit. A virtude é que poden sufrir modificacións, como vostedes saben perfectamente, por menos, eso se aseguro, hasta o momento do replanteo do proxecto. É dicir, e non se iso temos confirmado por equipo técnico, e se queren facemos unha comisión de seguimento dos proxectos, non temos ningún problema, poden ser modificables, sempre cando non haxa atracción, orzamento, etc. Por exemplo, a localización dos baños. Iso pode ser, se hai algún problema, evidentemente, se nos atopamos con un problema despois de alguma cuestión, só volvería que non podéramos movelos de sitio. Explico? Entón, esta é unha das cuestións que é importante. E iso aplica tanto á disposición dos terrenos que ustedes apuntan, aquí cantas obras se fixeron onde se chegou a acordo cos propietarios para que cedan un terreno que lle vai favorecer a todo o mundo, onde sempre pode haber alguén, moitísimas obras. Isto non vai ser, non há lugar a expropiación. Vai se chegar ao acordo cos propietarios, están xa en proceso de identificación de eso, e en caso de ser necesario, isto vaise acordar con eles, e evidentemente, antes de iniciar o proxecto, temos que ter o acordo dos propietarios. E creemos que é un beneficio para todo o mundo, e creemos que vai ser así, que non vai haber problemas en ese sentido. O que vostede plantexa de por onde van a sair as aulas, e por que remata onde remata, etc. Home, iso é unha cuestión que nós temos un gabinete técnico, un estudio técnico, que me parece que son expertos no tema. Deberían vostedes saber, ou deberían vostedes saber, que esas cuestións van a ser resolver profesionais, van a ser a resolver profesionais. Por tanto, nós o que estamos aprobando neste momento son os créditos, vale? Os créditos para acometer proxectos que no momento do replanteamento se axustarán ás necesidades concretas e aos aspectos concretos que haxa que axustar. A sinalización, xa dixen que había un erro. Vamos a ver, non foi o libre albedrío a sinalización. A sinalización, as sinais, proveñen dun estudio que fixo a Policía Local identificando unha serie de necesidades en todo o concello. Cometeron un erro que puseron varios lugares de outros na parroquia Balada. Se ven vostedes, ten moitos máis baladares que, en calquer caso, volvemos ao mismo. Nós o que queremos é ter unha sinalización adecuada no concello. E agora mesmo, o que imos a facer é que, con este crédito, ter un acordo suficiente de sinais para ter esa sinalización. Non se preocupen vostedes. Non se preocupen vostedes por eso. Outra cuestión máis, vamos a ver. Apuntaba vostede, todo o Partido Popular, que por que non se aproveita se non se fai... Non, que a obra do Colexio Vello, claro, é que vostedes plantexan e non as deixan un uso concreto. Vostedes fan algo, efectivamente, ainda non vai estar acabada por un uso concreto. Pero como non dicen vostedes? A nós iso. Que vostedes aprobaron unha obra para poñer un tellado e resulta que o piso de abaixo está caendo. E que para poder facer a obra tuveron que furar para poder para que non lle caera o piso. É dicir, nós estamos complementando e acabando razonablemente ben unha obra que vostedes, a ver, empezaron a casa por tellado, por mellor dito. Non sabemos, pero, oiga, vostedes deixaban todo, deixaban un piso impracticable, deixaban en escaleiras. Por tanto, que non veñan dicir vostedes eso, cando vostedes iniciaron unha obra que deixan, vamos, que ya hai que meter outros 100.000 polo menos para que despois se podamos poñer un uso, pois, en fin. Logo, en canto a escola de Vila do Monte, vostede agora plantexa iso. Por que non se pon toda? Se recuperamos a acta do pleno anterior, veremos que a actuación que se plantexaba era unha actuación inicial. E aquí acordamos entre todos que era unha actuación que non pasaba nada. Incluso a súa moción dicía conseguir financiamento de outras administracións. E acordamos, e seguro que hai grabacións que indican, que esa actuación podía ir pouco a pouco e por fases. Home, agora que nos veña dicindo, non, é que non nos vale porque había que manter a completa. Home, ustedes saben perfectamente que non foi así. Eu creo que con isto queda máis ou menos contestado todo. Sí, o único, as luminarias
paseo de Ponte na Pousa xa dixemos, que estamos aquí que representar un proxecto da IDAE, Instituto de Diversificación Afroenergético, que é para mellorar os sistemas luminarias e que incluiría a mellora das luminarias os cambios na Ponte na Pousa. Vale, e evidentemente pois eso non ten nada que ver, supoño, esa mellora co feito de que haxa unhas bombillas que non funcionan, que moitas delas non funcionan justamente por unha cuestión, xa leva moitos anos en funcionar, entendemos do forro energético porque hai farolas cada 10 metros, non, pero cada 20 metros hai farolas. Vale. Con isto, ben, aquí agora temos un problema de procedimento. Votar non se pode votar por separado. Cando facer esta consulta non nos parece sentido. O que ten sentido que fixeron os membros do BNG, presentaron unha emenda e dixeron, mire, nos, a emenda dinos, ou di, teño por aquí, sustituir o crédito destinado ao aparcamento rural. Eu non sei exactamente cales das obras, porque eu estou vendo que a vostedes unhas obras lles sirven, outros non, a vostedes sirven de todas menos esa, que a vostedes non teño... Bueno, non sei se sirven todas menos esa. Eu o que diría que, bueno, pues plantearan enmendas, supoño, na liña do que presentou o BNG. Pues queren facernos un receso, vostedes acordan ou acordamos entre todos cales se consideran a cales non. Nos, en principio, nos parece que todas son obras necesarias, pero evidentemente estamos dispostos a escoitalos, pero claro, aquí ten que haber algún tipo de orden en isto. Se queren facer un proceso, ou ustedes nos indican, no, esta sacámosla, ou esta poñémosla, ou non sei, ustedes teñen algún en concreto que sacarían, poden facer enmendas como fixo o BNG agora aquí en Moche. Claro, pensalo. ¿Podemos facer un proceso? No, vamos a ver. Antes de nada... Queren estar no seu turno agora? Estou no meu turno, non? Ben, pois, primeiro, antes de nada, nós non lle criticamos que traia a este pleno estas obras, senón que criticamos é que as traen sin preparar. Pero, oíndo o que acaba de dizer vostede, pois daría igual que usaran os proxectos que non, porque poden variar, poden ser outros, poden facerse por aquí, poden facerse por alá, pois non ten moito sentido que se asocien uns gastos a uns proxectos actuando desta maneira. E a esa urxencia tamén quero recalcar que di vostede que para non perder o superávit non se perde, acumúlase para o ano que ven, en todo caso. A excusa que di vostede dos proxectos de que antes se facían así, vostedes criticaban, entón pareceme unha excusa que ten unha base moi pouco sólida, ademais de non ser certo na maioria das ocasións. Pero o que máis nos preocupa de todo é unha pregunta que me fixen e que non me contestou sobre os terreos da disponibilidade na senda Peonil. Eu gustaríame que o aclarara, se non pode ser vostede, pois desde a intervención, se é posible facer un gasto, aprobar un gasto asociado a un proxecto cando eses terrenos están a disposición pública. É posible aprobar ese gasto? Nos entendemos que sí. Nos entendemos que sí. Aprobar o gasto. O proxecto ainda non está aprobado. Apróbase o gasto. É dicir, pero... Como? Se non teñen os terrenos para facer? Pois antes de acometer o proxecto, vale, tenemos que ter os terrenos. Non, a ver, estou dicindo que antes de acometer o proxecto... É simplemente, eu non sei se a mellor a parte para o técnico, a interventor nos pode aclarar o tema. É posible... Sí, por favor. Bueno, eso igual da pero aquí do que se trata é de unha modificación de crédito. Entón, a disponibilidade dos terrenos será no momento en que se inicie o procedimento de contratación, de licitación, que é cando é necesario ter a disponibilidade dos terrenos. De aquí, neste expediente, é unha modificación de crédito. Realmente non sería necesario. Un terreno de terreno, seguiría. Sí, É dicir, que é unha modificación de crédito para que disponible esos cargos para facer un proxecto que non sabemos como é. Como non sabe como é. Bueno, pois vale.
podemos facelo así. Estamos de acordo que está claro que non están disponibles os terreos para facer ese proxecto aí. Ben. Despois, en canto a outra cosa que dixo dos aseos, dos bombeiros, que hai que facer un bombero para poñerlo noutro sitio, precisamente os bombeiros están para solucionar esos problemas, cando non hai pendencia suficiente. O no alto de Capilo pois cae moito mellor, eso está claro, pero non é un lugar adecuado o alto de Capilo. Ben, en canto a obra do Colexio do Cruceiro, pois non hai que empezar a nosa casa pola ventana, perdón, a casa polo tellado, que a casa xa estaba feita e había que arreglar o tellado para que non caera todo demais, pero non solamente se arregla o tellado, porque xa vostede no pleno dixo que era a única actuación que había o arranxo do tellado, cando non é así, cando nese proxecto está incluído tamén o arranxo de a maior parte da primeira planta, e se non se fixo a sustitución do forxado foi porque naquele momento os técnicos redactores do proxecto consideraron que ese forxado estaba en perfectas condicións de uso e non era necesario ser cambiado, non por outro motivo. Entón, se o que desean é facer a obra integral, que quede todo acabado, non vejo por que razón non acaban unha planta que é onde simplemente entendendo que é necesario facer esa obra acabada. Entendemos que sí. Con respecto aos proxectos, podemos facer un pequeno o de poder votar proxecto por proxecto, se podemos facer un pequeno proceso, falamos e decimos o que opinamos. Eso non sei exactamente. Facemos ese proceso sobre... Falamos os portavoces un segundo. Sobre... No, eso, hai que acordar que enmendas presenta cada uno.
aquí estaban procesados de todo punto. Vamos a ainda que, bueno, simplemente quero recordar o que falábamos agora. Aquí estamos aprobando a liberación dunha serie de cartos, de créditos, non estamos aprobando os proxectos, estamos aprobando a liberación de crédito para ter cartos para financiar estes proxectos. Eu creo que iso debe quedar claro, ¿vale? A efectos do que se ha falado. En calquer caso, hai unha serie de enmendas que atinsen efectivamente a este crédito, non? E eu entendo que o que temos que facer é votar unha por unha esas enmendas, vale? Se vota unha por unha esas enmendas. Estou buscando a primeira que está. Eu creo que, bueno, por unha cuestión de orden, porque o BNG presentou unha en papel, por registro no seu momento, votase a emenda. Se a emenda é apoiada pola maioría absoluta pola maioría do pleno, pois vai adiante, e se non, pois vai adiante, vai a proposta inicial, maioría sí, vale, maioría sí, disculpe. Ben, maioría sí. Entón, a emenda do BNG di sustituir na modalidade de crédito extraordinario, eliminar en definitiva o crédito destinado ao apartadoiro do autoprograma de Ascensión Sembrera. Ese é o que di o BNG, é dicir, eliminar o crédito de 63.183,88. Entón, votos a favor desta emenda? Vale, votos en contra? Vale, pois aprobase a emenda do BNG e sustitúese, elimínase este crédito de 63.183. Despois, o Partido Popular e o Partido Socialista, creo que estou ben, ten outra emenda manifestada agora que é eliminar o crédito destinado á senda peonil para a seguridade vial de cruce de Praia de Broña á entrada de Tabilo. Entón, pois, votos a favor desta emenda? Votos en contra? Vostedes votaron a favor? Vale, pois entón, decae tamén este crédito. Hai máis emendas? Entendo, non hai máis emendas. Bueno, pois entendo que cos votos a favor dos partidos da oposición, as obras que se estaban previstas executar no entorno da Praia de Broña, por lo menos con este crédito, non se van poder executar. Por lo demais, gustaría que nos deran máis tamén un pouco de réplica, igual que fixo pro PP. vale, eu creo que, bueno, igual podemos pedir antes tamén, o poderon pedir ustedes tamén o podemos pedir antes, sí, tamén. A ver, porque xa que os dá usted, pois... Agora o pleno realmente, pois, non sei, se ten moito máis sustancia, ustedes... Simplemente o resto, simplemente que... Hai que votar? Non, vamos, o resto... bueno, É importante facer iso. Bueno, pues empezamos pola réplica. Bueno, nos quero deixar constancia de que presentamos esta emenda porque, en primeiro lugar, non conocemos, non nos parece o lugar habilitado para a ubicación do parque de caravanas. Non entendemos como vostede pode falar de que só se suprimen das plazas de aparcadoiro cando se meten de caravanas. A noso espacio non nos dá. Tampouco conocemos as ordenanzas para o uso de dito parking.
O máis importante, é un parque que non foi consensuado tal como usted se comprometeu ao inicio da legislatura de falar con todos os sectores, escoitar a todos os veciños, pois neste caso non foi consensuado co sector turístico, ainda que vostedes defendan que o turismo vai a consumir. Nós creemos que pouco vai a consumir ali na praia de Broña. Creemos que hai outros sitios máis idóneos, sencillamente, solo eres para ver. E en canto aos aseos, falan de bombeo, falan de que a ubicación pois a nós tampouco nos gusta. Hai outras alternativas, poden ser aseos portátiles, usalo solo durante a tempada de verán. Temos un uso da praia, do areal máis masivo, e se está. Hai máis alternativas, só había que falalo, discutilo e, en definitiva, presentar o proxecto en tempo e forma. Ao mellor, teríamos chegado a outro tipo de acordos. Rematou vostedes en todas as sendas, non ten nada que dicir. Non sei se o Partido Socialista quer dicir algo máis. Sí, ten un pequeno cousa. Que usted que ten en proxecto o estudio de cambiar as luminarias, eu digo, se vai tardar moito o proxecto, cuéntame unhas luminarias. Pois estaban todas apagadas. Non as veces, pois xusto antes de vir polo pleno, non iba a vir. Veño pola zona de... Como chejabas a tempo. Pola zona de se chejaba. Sustín. Entón se chejabas a tempo. Sustín. Nada, sabe, poñede ñor, porque ademais vai paseando a senda, non ve. Vale, iso é un tema importante. Temos que arreglar. Bueno, xa queda todo máis ou menos claro. Eu non No. a palabra que será propoñer unha cousa, se me permite. Pero propoñer unha cousa para que? Se cambia propoñer... No, pero non, pasa que os cucos... Aquí é un turno de réplica para todo o mundo. Bueno, pues nada. Quero dicir, a ver, non sei. É para mellorar a xestión deste tipo de cousas, pero ustedes non queren. Temos que, bueno, simplemente comentarlle, claro, que comenta vostede unhas cousas. Non temos ordenanza para as cotomanas, pero vamos a ver, estamos disponiendo un crédito para ver se para construir un espacio como... Eso xa non lo dixo Pero varias veces. pero a ver, como vai aparecer? Claro que temos unha previsión para unha ordenanza, ainda temos un modelo de ordenanza que chegou outro día da FEGAM para as autocaravanas que estamos analizando. Pero de que estamos falando? Estamos falando de habilitar un crédito para construir un espacio. E vostedes están dicindo, no, que vostedes non teñen ordenanza. Usted está pedíndonos que liberemos unha partida de cartas importante sobre os proxectos que se collen con pinzas. Eu vamos meio a palabra, vale, é igual. Non vamos acabando, entre non mandarme conta. Non dixe a lugar a... Unha palabra que tampouco. Hai que votar o resto, hai que votar o acordo coas enmendas. Perdón, a proposta coas enmendas. Entón, votos a favor da proposta coas enmendas aprobadas. Vale. Votos en contra. Abstención. Nos queremos justificar a abstención por dúas das obras que non creemos que estén os proxectos debidamente feitos, que son o colexio e máis as señales. Por os demais, non teríamos esta postura no noso voto, senón que votaríamos a favor. Vale. Queda así justificados. Sí. Moi ben, bueno, pois rematan o pleno e vemos a semana que vem.